Después de toda una vida trabajando duro, a Carmen y su esposo las tareas del día a día les suponen un gran esfuerzo. Ahora su vida será un poco más fácil y es que tendrán una preocupación menos, la de la comida. Cada día el servicio de comedor del Concello les acercará un menú elaborado pensando en sus necesidades. Eu estou contenta, porque xa teño 82 anos. Ni el alcalde ni la concelleira de Servicios Sociais quisieron perderse el primer servicio. Para ambos se trata de un compromiso que dicen que se cumplirá escrupulosamente. Isto ven a confirmar, poñer manifesto esta aposta decidida por parte do Goberno Municipal de, inda que sea en momentos desde o punto de vista económico máis complicados como o que estamos a vivir, que esta aposta sigue sendo totalmente rigurosa e totalmente decidida en favor das políticas sociales. Nos decíamos que queríamos poñer no centro da acción do goberno as políticas sociais e este é o tema, non? Facelo aquí con estes programas que benefician a parte máis vulnerable da nosa cidadanía.